Benvidos e benvidas a outra conversa do Orgullo Galego, a última conversa destas cuartas xornadas de Entroido, unhas xornadas que comezamos xa hai 3 semanas, en as que falamos, con diversos entroidos, que falamos con diversas persoas tamén para coñecer un poquinho a fondo sobre o significado, non, do entroido. Tivemos os currumiños e mos, tivemos o entroido de Augas Santas, falamos con unha sobrino sobre entroido, muller e tradición, estivo connosco o entroido do Courel, os farrumecos e Sobradelo. O xoves pasado, unha conversa que funcionou moi ben, a verdade, estivo connosco o etnógrafo Anxo Rosales para falar sobre o carácter simbólico e ritual do porco no entroido, e hoxe rematamos con estas xornadas con Felipe Castro para falar sobre o oso de Salcedo, orixe e significado desta mascarada. Unhas conversas que, igual que as anteriores xornadas, que tivemos tamén moitísimos entroidos, estivo, o antropólogo Rafael Quintía, Lidia Bariño, Antonio Reigosa, moitísimas persoas, podedes atopalas todas na nosa canle de YouTube e tamén en formato podcast no iVoox e no Spotify. E onte, xente que nos estades a ver, non sei se tivestes a oportunidade de ver a conversa sobre o ciclo de entroido que tivemos en Ourense, unha conversa que xa está subida tamén no YouTube, que estivo estruturada en dúas mesas, non? Falamos sobre os procesos de recuperación, sobre entroidos tradicionais, entroidos máis actuais, tamén outra mesa un pouco sobre o papel que teñen que ter as institucións, non, a respecto destas festas populares, e que tamén tedes subido. Pero nada, hoxe vamos a pasar xa ao que nos corresponde, que é esta conversa sobre o oso de Salcedo, orixe e significado. Para iso contamos con Felipe Castro, a quen lle vamos a dar paso xa. Hola. Hola, que hai? Boa tarde. Boa tarde. Darche tamén as grazas por estar nesta derradeira conversa das xornadas e de poñer o teu tempo a disposición destas xornadas. Nada, por suposto, agradecervos a vos, agradecerche a ti que contactarades e que pensarades en min a hora de falar deste tema, que, por outra parte, é un tema ben interesante que a min
me mantén, pois, moitas veces ocupado e preocupado tamén, porque hai por que preocuparse. Unha conversa moi interesante, vamos a falar un pouquiño sobre ese significado, os ritos, non, arredor desta mascarada. Eu tiven a oportunidade de vela en Pontevedra nas xornadas da Sociedade Antropolóxica Galega. Creo que foi xa hai 2 ou 3 anos, non? Pode Fai ser. 2 anos, Sí, creo recordar que fai 2 anos, 2, 3 anos, sí. sí. E entón vamos a comezar xa, porque, bueno, falamos do oso, moitas veces falase do oso de Salcedo, non? Como a figura do Entroido, pero ti tes explicado moitas veces, non? Que realmente hai que falar disto como unha mascarada, non? E con todo o que iso implica. Sí, correcto. Realmente, a ver, encádrase dentro da actividade carnavalesca, pois, porque en algún momento se encadrou por algún motivo en concreto que descoñecemos en todo caso, pero sí, efectivamente, o oso de Salcedo é unha mascarada ritual que non ten demasiado que ver co entroido en sí. Para comezar, a primeira pregunta que tiña é si existe realmente algún tipo de documentación de anos, décadas atrás, que fale do oso de Salcedo, non? E á vez tamén, se podemos intuir ou saber cales serían as súas orixes. A ver, documentación en sí non existe. Existe o, o saber, o coñecer, a memoria das xentes máis anciás de Salcedo. Eh, pero pouca, o sea, documentación, o dito, non existe ningunha. E, ademais, tamén é certo que non existe ningún tipo de traballo mínimamente serio que se desenvolvese aquí concretamente co oso de Salcedo. É algo que botou en falta. Teño escoitado diferentes especialistas dos entroidos, etnólogos e entendidos sobre a materia, pero que moito me temo que distan bastante nas súas impresións acertar realmente co tema. O que si tiven a sorte de, nun momento dado, por casualidade, máis que por outra cousa, de contactar cunhas persoas que estaban facendo un traballo con escolas unitarias a través dun programa creo que era, europeo, que mos encontrei o dito por casualidade en Pantín, preto de Ferrol, que estaban colaborando ali cunha escola, o sea, unha das escolas que tiñan dentro do seu equipo era unha ubicada ali, unha escola unitaria de Pantín, convidáronos os de Salcedo, a Asociación de Salcedo, a levar ali a mascarada do oso. E entón, pois, atopeme ali cun matrimonio francés, o dito, que eran os coordinadores dese traballo, dese proxecto Comenius, e comecei a ver, pois, o traballo que eles tiñan desenvolto a ese respecto, e a verdade é que iluminouseme, pois, probablemente todo o corpo, sobre todo os ollos, cando empecé a ver aqueles cartéis, aquelas diapositivas ao final que falaban precisamente sobre os diferentes osos que había a través do mundo e en que consistía, porque ou a razón de ser precisamente desa mascarada. Vamos a entrar a continuación un pouco, pois, en que representa o oso, o seu rito, tamén que elementos podemos atopar para entender eh, o seu significado, non? Que elementos podemos atopar noutras culturas, pero antes iso, unha pregunta que fago sempre a todos os entroidos, todas as, bueno, mascaradas, é que si neste caso, esta figura e o que é en xeral o entroido de Salcedo, bueno, houbo entroidos despois que desapareceu, ben sexa pola emigración ou pola represión do franquismo, si neste caso é así, ou pola contra, tivo continuidade e realmente non houbo recuperación porque nunca desapareceu. A ver, é curioso porque teño dito en moitos foros, en moitos sitios, aínda hoxe, ou onte, mellor dito, non, hoxe, é verdade, hoxe, no día de hoxe,
ainda tiven que comentar pois na páxina de Facebook que compartiron outras xentes compartiron unha noticia, xa non recordo exactamente de que medio, falando precisamente do oso de Salcedo e referíndose a unha actividade recuperada. Sí, Iso non é certo. O oso de Salcedo non se recuperou, senón que seguiu desenvolvéndose a través do tempo sen descontinuidade, polo menos en unha descontinuidade clara. Si é certo que durante a Guerra Civil pois houbo moita menos actividade, é moi posible que non saíra o oso, non teño esa información concreta, pero si é certo que desde logo a actividade carnavalesca fora moi inferior, entre outras cousas porque os mozos todos do pobo pois estaban na fronte da guerra e, por tanto, non estaban presentes. E tamén, entrando xa un pouco no que é na figura, non? A miña pregunta é que representa o oso e cal é, digamos, o seu rito, non? Fálase de moitas teorías, cal pensas ti que podería ser o significado da representación, non, deste oso? A ver, eu dende logo quedome ca que realmente fixo un traballo a fondo, fixo un traballo de investigación profundo, que son fundamentalmente ou maiormente unha serie de estudosos e de expertos franceses. A cabeza está, sen dúbida, Jean-Dominique Lajoux, que é un documentalista e un enólogo francés pois moi coñecido, que, entre outras cousas, pois ten un premio en Venecia por un documental dos moitos que ele realizou, e que ten a publicación máis extensa, máis profunda, máis exhaustiva sobre este ritual. E que o sitúa, pois, nin máis nin menos que en tempos moi antergos, probablemente no Paleolítico, onde o home que empezaba a relacionarse e a vivir gregariamente, pois se atopou coa necesidade, entre outras moitas cousas, de establecer ou de adoptar unha crenza que de algún xeito o protexera. Pois como era de esperar ou era normal, pois adoptou aquela presencia, aquel ser que nos seus arredores aparecía e ademais competía co home á hora de cazar, tanto por compartir presas como incluso por cazarse entre eles, que era nin máis nin menos que o oso. Aí comezou un pouco a mascarada ritual do oso como unha mascarada de protección para ter un ser divinizado que, bueno, que en certo sentido pois o mantivera a salvo dentro do que se podía. E realmente cal é o rito que realizaría ou realizou o oso? Quero dicir, cal é o seu papel, digamos, neste entroido? O seu papel, dende logo, pois unito. Foi, dende os seus inicios, o de representar de algún xeito esa protección que eles precisaban, e xa en que consistía ou como se desenvolvía, pois é difícil de saber ou case que imposible, pero si hai certos indicios que foron aparecendo, como por exemplo nunha cova que se atopou en Francia, non recordo exactamente en que rexión fora, ou na cal atoparon precisamente unha pedra no centro da sala desa cova que contiña arriba dela pois o cranio dun oso. E todo ao redor desa pedra, a unha certa distancia, apareceron toda unha serie de cranios de persoas, de homes, de Homo sapiens, supostamente. Porque Bueno, claro, digamos o que fai non, nada, iba a corregirme, de Homo sapiens ah, evidentemente en aquel momento, sí, sí, non sí. exactamente, pero bueno, sí. Porque realmente, claro, que chegou aos nosos días ou incluso xa hai 50, 60, 70, 80 anos, supoño que a hora de falalo coa xente, non? Xa non na actualidade, senón décadas atrás, supoño que a moita xente chegoulle en forma de tradición, pero entendo que non todo o mundo, claro, tiña xa claro en tempos máis recentes o que podía significar. Igual o significado que podía ter hai
1000 anos, 600, 700, quizáis non chegou ata os nosos días, non? Non, en absoluto. De feito, todo mudou a través da historia, pero non só no Oso de Salcedo, sino en todos eles. E basicamente por un motivo claro, que foi o estar perseguidos toda esta serie de ritos, fundamentalmente por a Igrexa, e que pouco a pouco os foron sacando de diante, algúns tiveron a capacidade de resistir, como foi, por exemplo, o caso de Salcedo, pero temos que pensar que aquí en Galicia probablemente na gran maioría das parroquias existira ese ritual, igualmente que noutros países. Claro. Aquí a nivel de Galicia persistía máis ben na zona do Bolo, en Ourense, Sí. pero xa moi deteriorado, moi abandonado, máis abandonado que está o de Salcedo, desde logo, pero, por exemplo, noutras rexións de España, Cantabria, País Vasco, Cataluña, e xa non digamos do lado francés, tamén no País Vasco, na Cataluña francesa, despois en cantidade de outros países, Alemania, Polonia, Bulgaria, en Rusia, por exemplo, en Rusia, ata fai ben pouco, ou ao mellor aínda se mantén, había algún pobo nas zonas máis afastadas de Siberia, onde todavía a súa poboación se poñía un suposto oso nun trono e se axeñaban para renderlle pleitesía e demandar esa protección que eles necesitaban. Sobre o seu significado, ti comentaches unha serie de cuestións, logo tamén hai outras teorías, non, que falan de que ese oso representaría a fin do inverno, de incluso que en algunhas culturas que o animal pois que transportaría, digamos que conecta con máis alá, non, cos defuntos, todo iso, un pouco, ti como ves este tipo de teorías? Pensas que son xenéricas para cualquier figura do oso ou un pouco, cal é a túa opinión, digamos? Vamos, eu teño bastante claro que as orixes son as orixes. O que si é certo que despois os diferentes povos, as diferentes culturas e incluso os diferentes países, pois debido a esas prohibicións, a esas limitacións, pois foron derivando noutras cousas pois xa máis transformadas. E hoxe, efectivamente, atopaste con mascaradas do oso ben diferentes. Sí. Que se poden xustificar en aspectos pois xa un pouco diferenciadores. Iso sí é certo. E me preguntan por aquí se os osos dos demais entroidos e ritos de inverno derivan dos mesmos ou non todos. Entendo que un pouco que comentaches ti, non? Que iso complicado sabelo, non? Claro, sí, é complicado. Eu volvo a repetir, en todos eles, a pesar do que dixen que hai elementos diferenciadores, sempre hai aspectos máis ou menos coincidentes. Claro. E entón, para mí, dende logo, mentres ninguén me demostre o contrario, teño claro que as orixes son as que comentei, e con esa salvedade de que os tempos foron evolucionando, as prohibicións foron incidindo de maior ou menor medida, e cada un pois foi tirando por onde puido. Hoxe, por exemplo, cinguíndonos ao que é o oso de Salcedo, máis alá dese elemento chamado oso e que se viste con as peles determinadas e que se pon unha máscara no rostro que, por suposto, non ten que ser en absoluto a mesma que houve nas súas orixes e, de feito, non coincide no aspecto estricto co de Salcedo. Noutros lugares, pois, utilizan outras peles, incluso a mellor non utilizan peles. Por exemplo, nun dos osos que hai na Cataluña francesa. Na Cataluña francesa hai 3 povos que representan o oso, en cada un deles vístese de maneira diferente. Bueno, pois nunha delas a cuestión de conversión, por decirlo de algún xeito, é a través de tinguirse de negro. Non levan, en principio, ninguna pel no corpo, senón que o que fan é tinguirse. E despois, por exemplo, unha curiosidade con respecto ao de Salcedo, que non ocorre en ningún dos outros osos coñecidos,
é que no resto de rituais o oso acaba ou ben morrendo, ou ben simulándose a morte do oso, ou ben convertíndose en home. No oso de Salcedo non, no oso de Salcedo chega ao pobo como rei do pobo, como oso rei, e márchase do pobo do mesmo xeito, co mesmo status. E ademais ese oso de Salcedo sempre vai enmascarado, quero dicir, en ningún momento da súa saída quita esa máscara, non? Non, é que hai que pensar que, o sea, ten a súa razón de ser e ademais Claro, hai que conservalo así. Se quitara a máscara nalgún momento, quitaron a máscara. E de feito, comentara esa cuestión ou esta cuestión que vou a dicir a continuación, a verdade é que dende aquel intre non volveu a suceder. Quen vai enmascarado non é ningunha persoa, é o espírito do oso. Por lo tanto, non pode retirar a máscara, porque no momento en que retira a máscara, deixa de ser ese oso e pasa a claro. ser fulano de tal, que é quen interpreta ese papel. A ver, evidentemente todos sabemos que dentro dese traxe vai unha persona, efectivamente, pero non debe, dentro dese ritual e dentro desa escenificación, en absoluto, retirar a máscara e amosar o seu verdadeiro rostro. Non actúa como unha persoa tampouco, digamos. Non, non. Claro, A actuación, de feito, o oso, a ver, o que deixa palpable, e iso sí, sigue sendo así, perdón, é que el é o verdadeiro rei, el fai o que lle peta, o sea, o seu obxectivo a través do enferuxamento da xente é outorgarlle esa man de Deus, por decirlo de algún xeito, non? Esa protección ao longo do ano. E para que lle dure durante todo o que queda de ano ata o seguinte ritual ao ano próximo. E ante iso non se salva ninguén. claro. É que absolutamente ninguén, ningunha autoridade, ninguén, o sea, en algún momento temos tido problema con, ao mellor, pois algún xornalista, por exemplo, que se puso tonto, que non baixo ningún concepto quería que o enferuxara, e enferuxouse, vamos, sin lugar a dudas. A Guerra Civil, o sea, quen veña ao oso de Salcedo sabe que o rei é o que manda e o que establece a quen enferuxa e a quen non, e en que grado é o oso. Única e Claro. exclusivamente. E sempre se fala do que leva, non? Do que leva, co que vai tocando a xente. Eso nunca se di, quer dicir, din que igual o que usaba hai 70 anos non é o mismo que agora, quer dicir, entendo que co que vai tocando a xente, non, é o que lle outorga esa protección, non, até o seguinte ano. Posiblemente a través dos tempos pois cambiara ese enferuxamento. O mellor nos seus inicios nin había enferuxamento. Claro, Non sabemos. claro, Non sabemos. O que si está claro é que a día de hoxe o de menos é cales son os componentes dese feluxe. O que efectivamente. si sabemos é cal é a súa razón de ser. E en todo caso, bueno, recordo que nunha ocasión, creo que fora no Congreso do Patrimonio Inmaterial das Terras de Lemos, que se celebrara en Monforte, eu tivera unha das exposicións, bueno, pois dera eu, e nun momento dado, pois preguntáronme, ese feluxe é difícil de limpar? E recordo que lles contestei, non, si non hai ningún problema co feluxe, como nos vai a protexer durante un ano, ao cabo do ano el desaparece só. Non temos que limpalo para nada. Claro. Evidentemente é unha broma, pero bueno, Sí, sí, sí. en certo sentido é así. É unha mancha que nós debemos e queremos levar durante todo o ano, porque desa maneira vamos estar supostamente protegidos. Protegidos. Hai xente que non o ve así, que non o interpreta así. Hai que dicir que no oso de Salcedo hoxe pois non se respecta, non porque non se queira respetar, senón porque non se sabe ou non se quere saber ou o que sexa, pero hai certas cuestións que se malinterpretan porque suceden así. O sea, por exemplo,
O de enfeluxar, unha das maneiras curiosas que aínda hoxe o oso realiza é no ventre, o sea, collendo a persoa, levantándolle a roupa e enfeluxándoa no ventre. Iso ten unha razón de ser, pero está totalmente equivocada tal como se realiza hoxe. Efectivamente se realizou probablemente, non sei se sempre, pero durante moito tempo. E era para concederlle ou protexer a muller ante o tema da fertilidade, non? De Sí, proporcionarlle fertilidade á muller tamén, a ver, interpretase que tamén aos campos, os froitos, etcétera, etcétera. O gando, pero fundamentalmente ese xesto de enfeluxar o ventre das persoas iba destinado ás mulleres e, polo tanto, só se lle practicaba ás mulleres. Pois se practicas, se lle ti estiveches presente na festa, sí, a homes, que se lle realiza aos homes tamén sin ningún problema. claro, que non ten moito sentido, claro, non? Entendo, digo, entendendo como era antes co seu significado. En absoluto non ten ningún tipo de sentido porque está descontextualizado, non ten nada que ver. Claro. E logo tamén, algo que quería preguntar é sobre o papel dos criados. Se isto é algo que se pensa que puido existir sempre ou unha incorporación posterior? Non, a ver, iso sí está claro que non, que é unha incorporación posterior. De feito, volvo a referirme aos diferentes entroidos. Hai entroidos onde teñen algún tipo de persoas que os axuda, incluso nalgúns, pois, esas personaxes son realmente cazadores, que son os que se encargan de, ao final do ritual, matar precisamente o oso. Noutras non hai ninguén que acompañe o oso, incluso nalgún o que hai é un montón de osos, cando tampouco ten sentido, absolutamente ningún, pero, por exemplo, creo que en Bulgaria, Hungría, non recordo, Hungría tal vez, hai un montón de osos pululando pola festa, e non ten Mm, absolutamente ningún tipo de sentido. No caso do oso de Salcedo, pois sí, hai uns criados, pero que con seguridade, en algún momento dado, se estableceu como personaxe que axudaba o oso á hora de atrapar a xente e poder enfeluxar. E claro, ese número de criados foi incrementándose a través do tempo, ata que agora mesmo pois xa non sei exactamente cantos criados hai, pero creo que había preto de 20, ou, bueno, non sei exactamente. sí, sí, sí. E tamén, bueno, xa fuches tocando bastante, non? Pero, digamos que para entendelo, non sei se hai noutras culturas atopaches elementos moi semellantes, non digo xa distintos, pero moi semellantes que atoparas, pois, noutras culturas que che poida axudar a poder entendelo máis o de aquí. A ver, hai unha cuestión coincidente, que a todos se lles chama oso. Iso sí é certo. Iso sí é certo. A partir de aí, bueno, hai certas cuestións que máis ou menos as podemos equiparar, pero tamén sempre hai rasgos que os diferencian. Repito, Sí, foron moitos os atrancos, foron moitos os séculos que pasaron de por medio, e está claro que inda por enriba, cando en casi ningún sitio existía documentación exacta das súas orixes e demais, pois cada quen foi derivando e eu pois, baseome fundamentalmente naquelas persoas que si o estudiaron, que si atoparon indicios, que si se pasearon os diferentes osos do mundo. Por exemplo, pois, bueno, hai un que se celebraba en Xapón, na illa de Hokkaido, que ten a curiosidade de que ali non hai osos, e o que facían era cruzar para a Siberia, a través do mar, e cazar unha cría de oso, cazala viva, por suposto, levala para o poboado, e durante un ano coidábana a corpo de rei. Andaba polo pobo, era un pouco equiparable ao porco de San Antón, non? O porquiño de San Antón que andaba por todo o pobo recaudando o que podía que en cada casa lle deran algo de comer. Pois o oso en Hokkaido facía un pouco o mesmo nun poboado, nunha tribu da Ainu de Hokkaido,
bueno, tiñan o oso polo pobo adiante durante todo o ano e coidábanlo e mantíñano a corpo de rei. Unha vez que pasaba ese ano, o que facían era sacrificalo. Matábano a flechazos e cortábanlle a cabeza e as 4 poutas e colgábanas en sitios estratégicos do pobo, novamente polo mesmo motivo, proporcionar protección a ese pobo. Tamén, cando falas coa xente maior, cando se falou no seu tempo, non? É un pouco, que lembra de cando eran cativos e como era a figura, sobre todo en comparación coa actualidade? Houbo cambios, pois, por exemplo, respecto a hai 60, 70, 90 anos, que nos podes contar disto? A ver, a xente tampouco ten, o sea, tampouco che dan moita información, pero sí che podo dicir que houve moitos cambios e que eu propiamente, sin remontarme a 70 anos, que son un pouco máis novo, xa vou tendo anos, vou cumplindo anos, pero aínda non chego a tantos. Pero eu recordo perfectamente como o oso era a festa do pobo e para o pobo. Non había ninguén de fora, Mm. absolutamente ninguén. E aquelo sí era realmente un espectáculo. O sea, si vías o oso axudado como moito de un ou dous criados, como iban de casa en casa e ata que sacaban a todos os veciños afora e os enceruxaban, non paraban. E se tiñan que ir detrás dunha persoa ata parroquia limítrofe correndo detrás dela, pois iban. Se tiñan que ir a través dos tellados perseguindo algún que se subía a eles e que intentaba escapar dese xeito, subíanse. Pero, repito, todos os habitantes de Salcedo eran debidamente enceruxados como é lóxico e normal. O que sí é certo é que moitos deles, por non existir unha información axeitada, malinterpretaban a cuestión. E para moitos deles era terrorífico o simple feito de escoitar o oso co soar das chocas que levan colgadas na parte posterior, sobre todo do traxe, só escoitalas soar, pois xa lles daba pánico, cando realmente debería ser de outro xeito, xa que o oso único que nos ven traer son precisamente cousas boas, aquilo que un Pois. pobo pode requerir, necesitar e desexar. E entón, analizando xa na actualidade, eso, cuáles son os elementos, non, que poñen en perigo este rito, esta mascarada, ou realmente, tal e como se entendía, xa non existe? Que queres a miña opinión particular ou o que me gustaría. A ver, o Oso de Salcedo convertiuse nunha pantomima, nunha festa máis como moitas outras, onde ao final se xunta un montonazo de xente que non ten nin idea de a que cousa están asistindo, pero que como hai moito barullo, somos moitos e ademais unha das cousas máis importantes é ao final, cando acaba a festa, pois xuntarse e dedicarse ao botellón bueno, ese tipo de cousas que adoitan suceder en todas as festas. O que pasa que, a ver, non é bo que pase probablemente casi ningunha, pero desde logo no Oso de Salcedo moitísimo máis. Porque ademais estaba pensando eu que claro, agora hai ese día o luns que sae ali nesta rúa, non? Pero claro, no seu momento entendo que lóxicamente non saía nunha rúa, non? Percorría as casas, as aldeas, non? Quer dicir, percorría espazos máis amplios, lóxicamente. Claro, sí, o que che dicía antes, percorría todo o pobo e incluso máis aló, sobre todo cando alguén pois, non daba aparecido ou o viran escapar, pois se iban a buscar alá onde estivera e normalmente acababan conseguindo. Claro. Hoxe nada, hoxe discurrese todo nunha única rúa cun mogollonazo de xente que ademais teñen o, o, o defecto ou aportan o inconvinte de que hoxe en día cada quen levamos unha cámara arriba do peto, o teléfono móvil, e a que non deixan nin que se mova, non deixan ver o verdadeiramente espectacular como o oso o tumba, o tingue, porque no momento en que eso sucede xa está rodeado
de 20 cámaras. persoas que están ali en riba del e que o resto da xente, pois, non se entera prácticamente de nada. Claro. E ademais, en Salcedo, entendo que ademais está a figura do oso, non? Quero dicir, o Entroido conta, non? Con outro tipo de, bueno, representacións, de ritos, etcétera, non? Sí, certo, no Entroido de Salcedo celebranse varias actividades. Por unha parte, unha que está moi relacionada co teatro e que ademais derivou no teatro actual, que son o que se chamaban, o que lles chamamos disfraces de campo, que son pequenas representacións ao aire libre, ou eran máis que son pequenas representacións ao aire libre mímicas, que non se di nada, simplemente se escenifica o que se quere representar. E ademais tiña o gran particular, que tamén é o gran éxito que actualmente tamén sigue tendo o teatro, que é que aí se representan cuestións cotidiás. Calquera que ven ver o teatro, calquera que viña ver os disfraces de campo, se sentía completamente identificado, porque o que ali se escenificaba ocurría en calquera calexa de calquera aldea, calquera día do ano. E xa para, rematar, Sí. a miña pregunta é si, bueno, o oso pode e en xeral moitos entroidos, non? Pode ter moitos perigos, masificación, todo este tipo de cousas, non? Pero si o abandono do rural pensas que pode ser o gran perigo, para moitísimas mascaradas. Para min o principal perigo é o descoñecemento e é a indiferencia. Ese é o principal perigo de calquera cousa. Do oso, por supostísimo, pero é que do rural tamén, porque volven a coincidir esas dúas cuestións, o descoñecemento, non mirar cara a el como algo realmente importante e interesante, senón que o que se argallan son panfletadas, historias que ao final serven de moi pouco. E efectivamente, cando desaparece o rural, desaparecerá o oso e desaparecerán as xentes que lle daban vida a ese oso e que conservaron todas as nosas tradicións, a nosa cultura, a nosa lingua, absolutamente todo. E isto non é unha reivindicación política, porque a min a política dame exactamente igual e os políticos pois resultanme bastante indiferentes. É unha opinión como persoa, como parte dunha sociedade e dunha cultura. No tema da masificación, do descoñecemento que comentabas agora, non? Eu entendo, pois, que eu, igual que outra persoa, bueno, pois outra persoa ten o mismo dereito que a min ou que cualquier persoa, non, a ir ao oso, non? Pero supoño que aí influen elementos claro, non saber onde vas, non? Interferir no rito, todas as cuestións estas que dis ti, non? Que quizáis é o problema de fondo, non? Non é o mismo igual ter 100 persoas, por dicir algo, que saben o que van, que lles interesa, que o valoran e que o respetan, non? Pois que 100 persoas que van porque, bueno, porque é a moda ou porque é a festa, non? Supoño que son diferencias moi grandes, entendo, non? Claro, a ver, o que che dicía antes, supostamente o oso foi e debería seguir sendo o rei. Hoxe o rei da festa é a marabunta que se achega a ela. O oso Claro. pasa non desapercibido, pero dende logo non ten o protagonismo, dende logo que debería ter e que tivo sempre. Claro. E un pouco por concluir, non? Pois sí que é certo que hai algúns entroidos que teñen un día grande no que, bueno, saen, son os desfiles, vai a xente, non? Pero logo que contan con figuras, non? Que saen diversos días, sen avisar, percorren as aldeas, tal. Claro, non sei se por exemplo, no Oso isto foi así ou é así ou realmente xa está todo centrado no propio LUNS, non? A ver, o do LUNS é algo que sucedeu en algún momento dado, non teño exactamente información de en que momento, Sí, pero de non fai demasiado tempo, porque xente maior do pobo, si eu non a, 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 a ese punto non cheguei, pero si hai xente, sobre todo xente que xa faleceu e que o tiña transmitido, que o tiña dito, pero ainda existe algún que outro que todavía está vivo, que o oso saía cada día do Entroido e a calquera hora, claro. sin ningunha dúbida. Pero entendo que eso xa non é así na actualidade, non?
hoxe cínguese o luns, está establecido dese xeito, é o luns de Entroido, ao redor das 5 da tarde, que é cando sae, Sí. e prolóngase, pois, bueno, hasta que máis ou menos toda a xente acabou pois tiñida ou se vai retirando paulatinamente a 7:30, 8, depende, claro, depende. Sí. Pois pola miña parte, nada máis, a idea era poder tocar un pouquiño hoxe dun xeito breve, non? Un pouco as súas orixes, posible significado, a situación actual, o rito que cumpre, non? Entón, penso que todo iso está tocado, así que nada, pola miña parte, novamente agradecerte, contar coa túa disponibilidade para falar deste tema, porque a idea é máis que falar de promocións turísticas en Entroidos e de falar así do Entroido como unha festa, non? A idea era poder falar un poquinho xa do seu significado, analizalo, estudalo, porque eu creo que é a forma de poder valorar todas estas cousas. Entón, nada, como dicía, darche as grazas pois por poder facer parte destas cuartas xornadas. Ben, volvo a repetir tamén o do principio, igualmente agradecido por ter contado comigo e agradecer especialmente a función que desenvolvedes, porque creo que é moi importante. Creo que é unha pena que as institucións non fagan este mesmo traballo de maneira seria, e entón, pois, o dito non me queda outra que darvos as grazas, e os parabéns polo traballo que desenvolvedes. Graciñas novamente e seguiremos en contacto para futuras conversas. Deixoche marchar e moitísimas grazas. Aquí estaremos, espero. Graciñas. Hasta logo. Chao, chao, chao. Bueno, agardo que vos parecese interesante, a verdade que é un tema que dá para falar moito, non? E é complexo, non? Poder entender o significado sendo unha cuestión que ven tan de atrás, pero eu creo que Felipe aportou ideas que tamén poden servir, non? Pois para que todas vos, todos vos, eu tamén, non? Poidamos investigar e seguir lendo e aprendendo, porque é a idea destas xornadas, non? Poder aprender, saber, pero que logo isto sirva como un punto de partida para seguir investigando. Nada máis, deixámolo aquí, agradecer a centos e centos de persoas que estiveron nestas 3 semanas nestas cuartas xornadas en Entroido. Como dicía antes, todas as conversas quedan subidas en YouTube, en iVoox e no Spotify. Agradecer tamén a todos os entroidos, a todas as persoas que formaron parte destas xornadas. Como digo sempre, estas charlas non son para facer promoción dos entroidos, nin para incitar ou animar a xente que vai a deles, senón poder analizalos, estudalos, aprender máis e valoralos, non? Porque eu penso que o entroido non é unha festa, que tamén é algo que vai moito máis alá e que tamén hai detrás deles moitísima xente implicada e que para eles é parte do seu ADN, entón estas xornadas, pois, bueno, contribúen un poquinho a poder aportar este contido, este coñecemento que ficará nas redes sociais, nas plataformas en internet para o presente e para o futuro. Nada máis, deixámolo aquí, moitísimas grazas e boa noite.